A empresa galega Autoxuga vende presentar hai uns días no centro de mostrador TIC unha solución integral de xestión para axudar aos profesionais do sector de talleres de automóviles a aumentar a produtividade. Unha solución técnica que inclúe o deseño e a construción de equipos de diagnose para o automóvil e un software específico. Necesitábamos talleres ter un programa integral que recollese a gestión, contabilidade, facturación, recambios, e despois técnica e despois diagnosis. Unha solución integral que serve tanto para localizar as avarías como para xestionar o taller e rentabilizar os recambios, pois moitos distribuidores venden exactamente os mesmos repostos con distintos prezos e denominacións. Que é un programa que che di que esta peza é igual que a outra e, sin embargo, por unha estás pagando 20 e por outra pagas 4 e a peza é exactamente igual. Unha solución desenvolvida dende Rianxo e Noia para todo o mundo, un exemplo máis da importancia de apostar polas TIC en Galicia.